son Emilio Fonseca. Estou aquí na Mice porque viña a presentar Salvaxe Salvaxe. Salvaxe Salvaxe foi un proceso moi longo. Empecé a gravar en 2015, non sempre foi continuo. Empezou sendo un proxecto de un documental moito máis convencional, de entrevistas, pouco a pouco foi converténdose noutra cousa. Me parecía moito máis interesante chegar a lugares que non tiña moi claro cales eran, non? Pero máis emocionais, tratar de aprender o salvaxe que non sabía ni tampouco que era. E foi un proceso que se foi enriquecendo, acompañando sobre todo os investigadores que estudian o lobo, facendo moitas probas tamén coas cámaras, con equipos de son, tamén con moitas lecturas, moita documentación, non? Tanto científica do lobo como de pensamento, máis lateral, digamos. E houve un momento clave que foi a entrada de Xerno Teixeiro, a miña compañeira de Walkie Talkie Films como productora, e aí conseguimos o financiamento do ICA como categoría experimental tamén. E aí abrazamos esa proposta de experimentación. E ao final, pois ir fiando todo ese conxunto para chegar a algo que cando rematei non sabía se tiña sentido ou non, pero que, bueno, parece que está chegando a xente tamén. Moa é unha parte fundamental do filme. Atopamos esta cadeliña atropelada indo a unhas localizacións de lobos, aí preto das Fragas do Eume. Eu a procura de lobos, pois atopei esta pequena loba, pero que resulta que me serviu tamén para entendelos mellor, non? É como unha continuidade entre nós e eses animais que ao final me fixo articular o filme, non? A través dela, de como explora o terreo, de como fai o mesmo que fan os investigadores que procuran os lobos, que fai o mesmo que os lobos, non? Que ese procurar significados na nosa contorna, non? Que é unha das partes fundamentais do filme, non? Aprender a recoñecer as outras vidas, as presencias, as pegadas, comprender a contorna de outra maneira, non? E atendendo a outras maneiras de percibir, como teñen outras criaturas, se che abre o mundo, non? Eu, tamén porque estamos agora movendo a peli, pero creo que falta moito ese contacto cos públicos, non? Falta un pouco esa posta en común, non? Esa prescripción. E estamos vivindo momentos en que hai moito cinema moi interesante, eu creo, moi libre formalmente, pero moitas veces non dan chegado ao público. E un público que cando accede ás salas, cando hai eses espazos que si traballan eses públicos e os conservan, responde superben. No noso caso, que é unha película experimental, xente que non consume cine experimental queda encantada, non? Moitas veces ves esa sensación, non? De cando os espazos funcionan, empezan a eliminarse presuizos, non? Con respecto a películas que podemos considerar non comerciais, non accesibles, e non é verdade. Para min é un placer enorme, non? Porque eu pasei moitos anos traballando neste proxecto e poder compartilo e poder ver como recibe a xente e poder abrir debates incluso é unha recompensa enorme. Estou moi contento de poder presentar esta peli na Mice, que o noso filme se poda considerar tamén cinematográfico. Me parece que fala moi ben da apertura de miras, non? Que ten a Mice. Vía a fantástica programación que ten, as propostas que fai, non? Que me parecen fundamentais e superinteresantes, non? Nesta procura de conexións entre o público e cineastas que están facendo traballos moi interesantes, non? E que non entran nos circuitos comerciais monopolizados polas grandes multinacionais, non? Que é o que estamos comendo por todos lados. Entón é unha maneira de resistencia para min do pensamento, de ir máis aló, non? Cas imaxes, de que nos sirvan de algo e non só de que nos invadan e absorban esta atención dunha maneira consumista e ao servizo destes grandes poderes, non? Económicos e políticos que ás veces, bueno, que agora se están transformando en terribles, non? Me parece como fundamental, non? Manter esta mirada que
que intenta chegar máis aló, non? Do obvio, non? Conectar, querendo abrazar tamén a complexidade, non? Ás veces co humor, ás veces co academicismo, pero abrazando esa diversidade, esa complexidade para intentar entender o mundo mellor, non?